As altas temperaturas destes días tamén se deixan sentir nas hortas. O calor na horta queima todo. O calor que dá a terra ás plantas, estamos quedando sin nada. A calor é clave para que as plantas medren, florezan e dean froito, pero o problema aparece cando o termómetro sobe por riba do habitual durante varios días seguidos. Facer de todo e isto afecta moito, marchan as cousas, estropéanse. Follas queimadas, menor crecemento e froitos de peor calidade, pero non en todas por igual. As patacas queima redondas. No repoleo que máis afecta aquí nesta zona. As cebolas este ano non hai, Vámolas pagar caras. Pero non só preocupa a calor. Este aire é o que estropea tamén moito máis que a calor moitas veces. E o vento seco que estes días acompaña o episodio de calor agrava a situación. O vento afecta porque nos seca todo. E o resultado é que os cultivos necesitan máis auga para poder soportar estas condicións. Non podo estar 2 días sin ir á horta porque senón secan, moitas cousas secan. A principal recomendación teñena clara. Pero hai que regar moito, que pasabas 2 ou 3 días sin regar como eses 2 días que choveu. Pero agora, con este vento, este sol, tens que regar sempre. E incluso varias veces no día. Pois regamos por mañá un pouco e outro pouco á tarde. Así que xa saben, non queda outra que regar se a horta queremos conservar. Pois un exemplo dos estragos que fai o calor na horta son os pementos, Bernardo. Sí, se este verán os notades máis caros, non é casualidade, porque o inverno chuvioso e o salto a un final de primavera e inicio de verán de altas temperaturas atrasaron a produción do pemento de herbón e reduciron a colleita. En moitos invernadoiros chegouse a rozar os 50 graus e as plantas sufriron o chamado estrés térmico, producindo menos froito. A clásica bolsa de 400 gramos pasou dos 6 aos 8 euros o inicio desta campaña, e a iso hai que sumar tamén o aumento dos custos de produción. Acaba de empezar xullo, non hai verán sen pemento, pero preguntámonos, hai forma aínda de que aumente a produción e se estabilicen os prezos, Alba? A verdade, Bernardo, é que o sector confía en que esta nova produción con cultivos ao aire libre lles axude a recuperar un pouquiño a normalidade. Estamos con José Antonio, produtor de pemento de Herbón, que, José Antonio, estas temperaturas extremas que estamos a ter, estes cambios, este aire, non lle axudan moito? Non lle axuda moito, ao do aire libre non lle axuda nada, pero bueno, contemos que cambia o tempo porque máis ou menos todos os anos vamos tendo os mesmos defetiños, un anos con máis e outros anos con menos, pero bueno, aos invernaderos chegalle moitísimo, esta calor aos invernaderos chegalle moitísimo. Claro, falamos de temperaturas que cambian moito, pasamos dun inverno moi frío a unha primavera moi chuviosa, agora un calor abafante, isto como lle senta o pemento? Estresa moitísimo, e claro, tens que ir cos tempos, tens que ir buscando abonos que lle axuda a planta a non aguantar tanto estrés, é a maneira de levála para diante. Agora, que cando hai 30 grados fora ou 33, en dentro hai 50. E agora o pemento vai chegando. Estamos falando de un pemento que leva posto desde a mediados de febreiro. Xa colleu o frío todo, malas humedades. Esta calor, entonces, nos invernaderos van moi rancaneantes. Esperemos que nas leiras, que agora están enxadando, que vai a mellora que algo que cambie algo tempo. Falabas do factor estrés. Como lle senta isto na planta? Que significa exactamente? Custalle medrar? Non, custalle producir, porque vai uns picos moi altos. Están así como estaban con algo de frío. Agora ven esta calor ela que fai. Para sobrevivir ela tira ca flor. Pero, iso sí, José Antonio, vemos esta nova produción, as leiras ao aire libre, confiades un pouquiño en que vos axuda a tirar adiante? Home, claro, agora ven os de aire libre, poden coller algo destes, pero non tanto como os invernaderos. E penso que agora o aire libre vai nos sacar adiante, tenos que sacar. A produción, que tiña que haber máis, e tamén somos menos produtores. Entón, aí tamén hai algo de baraxa, entendes? Pois moitísimas gracias, José Antonio, por atendernos. Falamos do tempo, falamos do aumento de custes de produción, falamos de menos produtores tamén aquí do pemento de Herbón. Como dicíamos, o sabor mantense intacto, pero esta campaña aínda lles preocupa aos produtores.